benvidos ao Profesor Protón, a súa derradeira edición deste curso 2024-2025. Por iso mesmo, porque é o derradeiro, imos facer un poquinho diferente. Hoxe traemos algo especialmente científico e cientificamente desastroso. Preparadevos para ver o que ata agora non se viu. Equivocacións, palabras que non estaban no guión. E moitas, pero moitas risas. Se pensades que a ciencia é seria, esperade a ver isto. Aquí o único que non se equivoca é Huesitos, porque como non fala... Aínda que pode perder algún son directo. Imos con algunhas tomas falsas. E de se rir a fartar! Bo día, estamos aquí nunha nova edición do... Profesor! Moi boas! Estamos aquí nunha nova edición do... Moi boas! Estamos aquí nunha nova edición do... Profesor Protón especial con motivo do Día Internacional da Muller e da Nena da Ciencia. Especial, non? Moi especial. Temos o gusto de poder contar con Mabel Loza, directora científica do CIMUS. Guau, que sorte, pero... Que é o CIMUS? É o Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermedades Crónicas da Universidade de Santiago. Para simplificar... Gustaronvos? Aí van máis. Moi boas. Estamos aquí nunha nova edición do... Profesor Protón especial con motivo do Día Internacional da Muller e da Nena da Ciencia. Especial, Aarón. Moi especial. Temos o gusto de poder contar con Mabel Loza, directora científica do CIMUS. Guau, que sorte, pero... Que é o CIMUS? É o Centro Singular de Investigación en Medicina Molecular e Enfermedades Crónicas da Universidade de Santiago. Para simplificar, un centro onde se investiga sobre algunas Despois de tantas bábuas e tantas risas, toca a parte fea desta aventura. Non xa non estaremos en sexto de primaria o ano que ven. Obviamente non estaremos no colexio. Salvo que non nos sirva diga o contrario. É por isto que nos toca despedirnos con moita pena e coa esperanza de que o noso humilde programa teña continuidade. Animades vos a coller as rendas deste programa? Poña de interese que de nós vamos a estaros vixiando. E Firuco! Coida de Huesitos! Moitas grazas por seguirnos neste camiño. Hasta sempre!